a este bando que é un orgullo da nosa cidade, que fala da nosa extraordinaria historia. Aquí neste pazo, ao longo da historia, sempre houve moitos eventos culturais. E eu hoxe quero felicitar, e o fago emocionada, a un proxecto maravilloso como é o da Orquestra Son das Flores e ao Centro Educativo Vicente Risco. Nestes momentos nos que vivimos, onde hai tanto ruido, tanta confrontación, onde realmente temos que reflexionar profundamente, proxectos como este nos van ter esperanza en que outro mundo é posible. Un mundo onde mestras e mestres como os do Vicente Risco desenvolven proxectos transformadores. O fan da man das nenas, dos nenos, das mozas e dos mozos, para que tanto temos que mirar porque nos amosan que a esperanza dun mundo bo é posible. A cultura, a música, construe sociedades mellores. E hoxe imos a ter a sorte de disfrutar destas músicas, destos músicos, de poder sorrir, porque a música sempre debuxa unha sonrisa, nos moi felices, que é o que deberíamos perseguir. Muchísimas gracias, Vicente Risco, por este proxecto maravilloso, único, do que temos que sentirnos tan orgullosos na nosa cidade. Así que empece a música. Gracias. Autoridades, familias, a todos, a todas. Muchísimas gracias por estar hoxe esta tarde compartindo con nós este momento. Pois acabamos de escoitar Tomorrow, unha canción do musical Annie, unha canción que representa a esperanza, unha canción que fala dun mañá no que sairá o sol, un mañá no que poderemos esquecer os nosos problemas. E iso un pouco o proxecto Son das Flores, un proxecto que cheo de esperanza e de ilusión. Para os que non nos coñecedes, vamos a, antes de continuar co concerto, vou facer moi brevemente un resumo moi por encima de que é este proxecto Son das Flores. Bueno, pois Son das Flores nace no CEI Vicente Risco, que é un colexio público do barrio das Flores, en Teis, un barrio con un contexto sociocultural complexo, con certa complexidade e unha maravillosa diversidade cultural. Entón, ali nos atopamos que dentro do cole queríamos facer unha actividade musical gratuita para as tardes, para que os nenos puderan estar no cole e disfrutar dun momento de ocio educativo. E así foi como naceu a orquestra. Hai 4 cursos, este é o noso cuarto curso. A idea deste proxecto era utilizar a música como unha ferramenta de desenvolvemento persoal e transformación social. Así empezamos, non tiñamos instrumentos, entón os propios nenos e nenas, coas das súas familias e dos profes, construíron os seus instrumentos de cartón e así empezamos a dar os nosos concertos hasta que, pouquinho a pouco, fomos recibindo instrumentos xa reais feito de doazóns. Bueno, e así, fomos crecendo, nestes 4 anos, fomos crecendo. Neste momento, no proxecto, hai máis de 60 nenos e nenas, con idades comprendidas entre 3 e 15 anos. Hai nenos que xa deixaron o cole, pasaron un instituto, pero siguen vindo a orquestra a ensayar, máis de 15 nacionalidades. E bueno, tamén creceron as actividades, crecemos en número de componentes, tamén en actividades. Empezamos solo cunha orquestra e hoxe xa temos, ademais da orquestra, o coro e a música en movimento tamén. Bueno, con proxectos Son das Flores, en resumo, que tratamos de democratizar o acceso á cultura, facer que os nenos, grazas á música, desenvolver
desenvolvan as súas competencias intelectuais, emocionais e sociais. Pero non só iso, senón que, ademais diso, que vivan toda unha serie de experiencias inolvidables. Acabamos de la semana, no mes de abril, gravamos nos estudios profesionais, nos estudios máis da Fundación Paideia, na Coruña. A semana pasada tocaron no Museo do Gallás, na Cidade da Cultura, en Santiago. Hoxe neste parase tan maravilloso. Dentro de nada remataremos o curso por todo alto tocando o 4 de xullo no Festival Portamérica. Así que, como vedes, é unha chea de experiencias inolvidables que se levan. Pois nada, non me vou a alongar máis, simplemente dicirvos que hoxe, para o concerto de hoxe, traemos as tres das nosas agrupacións. Acabades de escuchar o coro. A continuación van sair aquí ao escenario a Orquestra de Cartón. E logo, remataremos os máis veteranos do proxecto, os que xa levan algúns dende o principio ou dende o segundo ano, xa levan tocando instrumentos reais a algúns. Pois nada, vamos a chamar entón ao escenario aos nenos e nenas da Orquestra de Cartón, que creo que xa están preparados. Recibímonos con forte aplauso. Esperamos que disfrutéis moito do concerto. Con todos vos, Orquestra de Cartón, co rock de la Punta del Talón. Todos
esa canción que vamos a tocar a continuación. Con elas, con esta canción se introduciron na técnica do pichicato e aprenderon as cordas do seu instrumento. Entón, como ven o nome desta canción, vamos a tocar a canción do pichicato.
cambiar de porque, claro, queremos amosarnos todas esas agrupacións, entonces necesitamos facer así cambios de escenario. Pero xa están listos. Vamos a empezar coa primeira das cancións que temos preparadas coa orquesta de veteranos de Son das Flores. Vamos a tocar en primeiro lugar un boogie boogie.
todos e todas e pagades tamén as palmas nese momento. Entón, vamos a facer unha primeira rolda pues, para que vos pagades coa canción e logo xa nas seguintes, que xa sabedes onde van as palmas, vos unides, vale? Con todas vos, a danza de paus. A nosa contrabaixista, Sofía. Damos un forte aplauso. Hola, mi nombre es Sofía, vengo de Venezuela, toco el contrabajo y llegué el año pasado y le voy a presentar una música muy especial de Venezuela. A continuación, Alma Llanera.
mañá do traballo, é para sincronizar os ritmos. Está remando, moendo, cherrando, con que sexa. Entón, unha peza, utiliza para aunar esforzos. Facernos un... non me estades escoitando, entón. Sí, máis ou menos. Vale, bueno, pois este canto de traballo que se utiliza para aunar esforzos, pois nos vai ter un símil moi bonito con que a Orquestra Son das Flores, non? Na que todos estamos aquí unindo as nosas voces. Así que agora sigo llevar o micro a Envei para que faga a presentación da seguinte. Hola, me llamo Envei, tengo 13 años, toco la viola, soy de Senegal y me gusta seguir Son das Flores porque me gusta tocar la viola y ahí tengo muchos amigos y ahora os vamos a tocar una canción llamada Bambali.
destes nenos e nenas a seguir tocando na Orquesta Son das Flores, a Fundación Paideia, o Conservatorio Superior de Música de Vigo, a Fundación Malleusis, bueno, un especial tamén a Esencia Creativa de Manalle Musical, Esmeralde, que está pues, desde o principio apoyándolos moitísimo e están apostando moito por estes nenos e nenas. E, por suposto, tamén o equipo de todo o persoal de aquí do museo que nos están tratando de maravillas de que se van. Hoxe non vamos a presentarvos un a un, pero sí para todos estes nenos e nenas que están facendo maravillosamente. Tradicional americana, neste caso, pusemoslle a letra de coplas tradicionais galegas. Como as coplas galegas teñen moita retranca, non sabe coñecer esa retranca galega, esta ironía, pois nos retitulámola e chamámoslle Retranqueando. E vamos, por suposto, a pedir colaboración tamén. Neste caso, hai 3 coplas que vamos a repetir 2 veces. Entón, a primeira vez cantarán os nenos e nenas, e na segunda vez que repitamos, por favor, vos pedimos que todos vos unades, vale? Pois con todas vos, Retranqueando. Moitísimas grazas por estar todos aquí. Desexamos que disfrutar a descanso completo como estamos facendo nós e que nos sigamos vendo en próximos concertos de Son das Flores. Moitas grazas. Que te estamos vendo moi cómodamente aí. Queres vir a dirixir? Que te unes nesta? Un aplauso para Paula.
escenario o que se coloquen por aí, non? Os nenos e nenas da Orquesta de Cartón, porque queremos despedirnos de todos e todas vos, pois con todos os nenos e nenas da orquesta. Vamos a tocar unha peza que foi composta por o músico José Prieto, especificamente para Son das Flores. Aquí teño unha apuntadora que me está... Entonces, vamos a despedirnos con esta peza que xa a temos declarada como himno de Son das Flores, que fala de nós, de Son das Flores, e que, bueno, que agardamos que vos guste, que é o que vos dicía, que desexamos que xuntos todos, vos, nós, todos sigamos disfrutando da marcha da música e do seu poder transformador. Moitas gracias. Con todos vos, Jardín Cantareiro.
está apoyando.